Eu vou ler un capítulo do meu primeiro libro, Adeliña. É o capítulo 6 da primeira e di así. A luz era tan forte que tiven que pechar os ollos para protexerme, pois era tal a súa intensidade que me mancaba. Pouco a pouco funos senda que as miñas pupilas se foron afacendo a situación. Onde estaba? No centro da terra ou na fraga da que me falara o avó? Eu sabía que fora descendendo moitos metros por debaixo do nivel da... Sen embargo, o que agora estaban vendo os meus ollos semellaba unha paisaxe como a tantas outras das aldeas do val no que nos atopábamos. Uns pasos diante dos meus pés corría un pequeno río de augas cristalinas. Do outro lado estendíase un prado dun verdor intenso cunha mesta fila de árbores ao fondo un círculo ao cadro. O conxunto semellaba unha postal multicolor. A transparencia azul das augas, o verde esmeralda da erva, o verde máis escuro das árbores. Unhas cantas margaridas e papoulas espalladas polo prado completaban a idílica estampa. O son cantareiro da auga era o único ruido que se escoitaba. O resto estaba en silencio, un mesto silencio que envolvía todo. Pareceume un lugar maravilloso que convidaba ao descanso, a tombarse na erva seguramente mol e recendente. Pero non era posible. Se estaba por debaixo do chan. Non estaría soñando, pensei, e belisqueime no brazo para comprobar que non, que estaba esperta, que todo aquilo era verdade, non era un soño nin un pesadelo. Erguín a cabeza para ver de onde procedía aquela luz, pero o único que percibín foi aquel intenso resplandor alaranxado que me cegaba. Delubei os ollos e baixei a cabeza concentrando a miña ollada na outra ribeira. Tiña que haber unha explicación a todo aquilo. De socato escoitei unha canción que recoñecín axiña. Era a mesma que me cantaba o avó cando era meniña, a mesma que lle cantaba tamén a Mariña. Costureiriña bonita, onde perdicho naquelas casiñas brancas na raya de Portugal? A canción procedía dunha voz infantil. Por entre as árbores xurdiu unha nena que se viña chegando cara ao río. O ver as flores que cubrían o prado detivo seus pasos e, sen deixar de cantar, agachouse e púxose a coller un ramiño. Eu permanecín inmóvil, sen apenas respirar, pois decateime de que a nena non me vira. Aproveitando esa circunstancia, observeina con detalle. Era unha nena, quizais da miña mesma idade. Levaba un vestido branco, como os que se ven nas películas antigas, e ia peiteada cunha trenza que lle caía polas costas. Non podía ser, se era Adeliña, era a nena da fotografía. Pero non, era imposible. Adeliña era irmá do meu avó, e o meu avó andaba polos 60 anos, mentres que era unha rapaza nova. Non podía ser ela. Aínda que, por outra parte, aquel vestido, e a trenza, e a canción... A nena ergueu entón os ollos e viume. Sorprendida, púxose de pé e caeron á erva as flores que tan afanosamente apañara. Miroume un anaco e logo sorriu docemente e a súa cara volveuse aínda máis fermosa. Adeliña, berreille. Ela sorriu de novo e souben con toda a seguridade que si era ela. Despois levantou unha man e acenoume que me achegase, que a acompañase.